A 41ª edición das Xornadas de Folclore organizadas pola Deputación de Ourense xa está en marcha. Este 11 de agosto aterrarán nos seus primeiros destinos, Bande ás 8:30 da tarde e a Rúa ás 10:30. As 6 nacións participantes poderán verse xuntas en 2 ocasións, Ourense e Ribadavia, o 18 e 19 de agosto. Pero todo arrincou no Teatro Principal de Ourense, onde ondearon as bandeiras de Armenia, Ecuador, México, Senegal, Serbia e Taiwán, cuxos grupos de danza pasarán as próximas semanas percorrendo un territorio que está a esperar e agardando a súa chegada cos brazos abertos, en palabras do vicepresidente da Deputación, César Fernández, quen exerceu de anfitrión sobre o escenario. Ás palabras do responsable provincial de Cultura seguiu o desfile de bandeiras e traxes e tradicións e o que pode considerarse o primeiro baile das xornadas, coa presentación os asistentes da cultura galega a cargo do grupo Castrofloxo, quen interpretou unha escolma de pezas tradicionais ourensás a modo de benvida. O desexo dun trato próximo e sen enfrontamentos nun contexto internacional delicado foi a idea que vertebrou os discursos de presentación. Julio Fernández, director artístico, indicaba que buscan o espírito multicultural de convivencia, de entendemento, de paz, de armonía e transmitido a través do espectáculo. De estas xornadas de folclore. Un aplauso, gracias.